Dúas ninfas de ditisco loitan polos restos dun ditisco adulto que flota na superficie dunha lagoa de montaña. Os ditiscos son uns depredadores formidables, terriblemente agresivos e voraces. Non dubidan en atacar tanto a peixes, xuvenís de ras, píntegas e tritóns, aínda que as súas presas preferidas son os cágados. Aos ditiscos non lles gusta a auga corrente, prefiren pantanos e lagoas. As algas abundan nos seus hábitats favoritos e tarde ou cedo poderemos velos subir á superficie para respirar, tomando o aire co abdome por riba da superficie da auga. A súa mandíbula é tan forte que pode atravesar facilmente o corpo dun escaravello e partir un cágado pola metade dun só golpe. Ao capturar unha presa, inocúlanlle unha substancia digestiva que dixire a súa vítima por dentro, reducindo a puré para despois ser literalmente succionada polo ditisco.